Efectivamente, acabamos de saír dunha ola de calor moi potente, o que fai que pois, ese combustible, esa posible combustible, esa vexetación que temos en Galicia, pois se seque de xeito máis rápido, haxa unha potencialidade de incendio, pois non sei si maior, si menor, porque o ano pasado tamén se viviron situacións pois nesta época de moita calor, o cal pois fixo que se secara moito pois ese combustible fino. Por iso insistimos na importancia de manter limpas as parcelas, sexan arredor dos núcleos ou sexa en calquera outro lugar. Todos temos, e volvo a insistir, nesa concienciación. Todos podemos aportar como cidadáns, como propietarios, o noso grao de area nesta loita, que é unha loita, como ben dicía o conselleiro e o delegado, é unha loita de todos. Efectivamente, xa vivimos episodios de incendios estes días. Esta noite pasada foi unha noite especialmente intensa por a actividade da tormenta, esos raios que causan incendios, e o operativo estivo desplegado por todo o territorio, apagándoos para que non se fixeran máis grandes.